temos unha recomendación, ti que tes cativos, para os máis pequeniños da casa. Fíxense, porque dende hoxe estréase en todo Galicia Vivo Palula, sae da pantalla de Xabarín.gal, unha banda do bosque, a banda de paxaros, que isto gustame moitísimo xa a trama en sí, porque ademais pon a natureza como protagonista. Maravilla, claro que sí. Porque tenta achegar a forza, non? A vida da natureza, os nenos e as nenas que tamén se achegan por primeira vez ao audiovisual. Dendelo. Pois que coñezan pois non sei, os cambios de estación. Claro, os ciclos da natureza, os ciclos da natureza, pero dun xeito pensado especificamente para eles. Imos hasta ali, hasta o Teatro Colón, que a nosa compañera Alejandra estivo con eles. Así é, compañeros, estamos no Teatro Colón da Coruña, onde hoxe arrinca unha xira moi especial, a da serie musical de animación Vivo Palula. Aquí temos a unha das súas protagonistas. Que tal, Ava, non? Sí, efectivamente, Ava Miramontes. Contanos, quen é Ava? Pois mira, Ava é unha observadora de paxaros que lle flipa a naturaleza, que lle flipa o bosque, e vai acompañar a estos 4 paxaros, a esta banda do bosque, na procura dun tesouro. Así que os rapaces e rapazas terán que axudalos a buscar as pistas e a dar con ese tesouro que, se queredes saber o que é, pido ao teatro. Vivo Palula foi un dos contidos máis vistos en Xabarín.gal e hoxe estreas aquí sobre o escenario. Nerviosa? Estou moi nerviosa. A verdade é que para que mentir? É unha responsabilidade moi grande porque non existe público máis exixente cos nosos catives, merécense isto e moitísimo máis, así que é unha responsabilidade moi grande levar esta serie con esta produtora a escena e é un orgullo para min poder facelo. E cal sería o obxectivo desta peza teatral musical para os pequenos? Con que mensaxe queres que se vayan daqui? Pois mira, non sei se tanto mensaxe co que se vayan daqui, que me encantaría que entenderan a importancia non do bosque e sobre todo da amizade, senón o feito de que esta peza poida atraer a moitas familias, a moitos catives que de normal pois non suelen vir ao teatro, pois que o faga esta peza, porque é moi importante, é moi atractiva, como podedes ver, así que penso que para min o obxectivo principal é acarrear os nenos ao teatro, que é o máis importante. E ademais que van a aprender, non? Van disfrutar destas cancións, pero van a aprender moito, porque van a aprender, por exemplo, das aves migratorias, pode ser? E neste caso non, ao mellor en futuras producións, verdad, Álvaro, que me está mirando aí o produtor, efectivamente, pero si, por exemplo, de clima, sobre fenómenos atmosféricos, van a aprender moito sobre a importancia da amizade, e sobre o noso entorno natural, bueno. Unha morea de valores, hai que vir, hai que vir. Levas moito tempo ensaiando? Pois levamos 4 semanas, por aí, máis ou menos, aproximadamente, sí. Hoxe estades na Coruña, e onde máis vos poden ver os cativos? Pois mira, para mañá estaremos en Santiago, e logo todos os fines de semana do mes de xuño poderedes nas páxinas de Vivo Palula observar aí en que localidades estamos e collede as entradas, por que? Boan, nunca mellor dito. Pois boan, así que bulide, porque mañá estarán en Santiago, acabo de decir Ava, e eu xa quería despedir aprendendo algunha das cancións. Que che parece? Veña, pareceme perfecto. Con cal imos? Vamos ca do terremoto, que é cando vai aparecer un animal, que nos velamos cal. Nos velamos cal, xa saberedes vos cal, entonces enseñoche, non? Veña. Sería rasca, rasca, rasca o lobo.